Bo día a todas e a todos. Imos dar comenzo logo a rolda de prensa de todos os venres nos que damos conta dos acordos de Xunta de Goberno e logo poñome o voso dispor para calquer cuestión que irades clarexar dos mesmos ou unha vez rematado iso calquer outra pregunta que queirades facer de temática local, nacional ou internacional. Empezamos ca orde do día dos asuntos ese tratados e acordados. Os primeiros puntos teñen que ver con licencias da área de espazos cidadáns, de urbanismo. Hai unha licencia para instalación de 4 ascensores en varios portais dun edificio situado na rúa Carreira do Conde. Hai tamén unha licencia para executar obras de reforma de vivenda e dependencias na rúa Chouchiños e unha licencia para executar obras de reforma e ampliación de vivenda unifamiliar en Rebordaos. Rexeítase un recurso de reposición interposto contra un acordo que denegaba a concesión dunha licencia en outubro de 2018 e apróbase tamén unha proposta, neste caso xa do concelleiro Xanduro, relativo á prórroga que estaba contemplada no contrato do servicio de mantemento de alumeado público, instalacións eléctricas dos locais municipais, instalacións do alumeado ornamental dos monumentos do Concello de Santiago de Compostela por un ano e por unha cuantía de 886.000 euros por o ano 2019, máis 150.000 euros que sempre figuran para actuacións no que ven sendo as luminarias do Concello ou nas luminarias de algún tipo de monumento. Creo que hai unha parte prorrateada porque resta 2018 que non chega a 40.000 euros, pero a prórroga é por un ano que figura no contrato a posibilidade de prórroga. Hai varios recoñecementos extrajudiciais, fundamentalmente vencellados a cuestión do contrato de conserxería, dos CIPs, que está en estes momentos de licitación, algunhas actividades dos centros socioculturais, hai tamén a lacería, ao que é a recollida, o servicio de recollida dos cans para trasladar ao refuxo dos cans e logo tamén de varios contratos de limpeza que tamén están en licitación, de casa de mulleres, centro shop, etc. Hai unha serie de sinaturas de convenios, dase conta da aprobación de xustificación do convenio entre o Concello e a Asociación Cultural Cidade Vella por unha cantidade para este ano e figuraba nos orzamentos de 20.000 euros. Tamén a xustificación do convenio entre o Concello e a Asociación Cultural Rocha Forte por 3.000 euros, coa Asociación Cultural O Galo por 2.000 euros, co Padroado da Casa da Troia por 3.508 euros, ca Fundación Rosalía de Castro por 4.000 euros, co Curso Universitario Internacional Música en Compostela 5.000 euros, co Ateneo de Santiago 20.000 euros. Todos estes convenios figuraban nos orzamentos e o que se aprobou en Xunta de Goberno a xustificación e aprobación para poder ser abonados unha vez rematado toda a tramitación dos mesmos. Hai unha proposta da área de Marta Lois dunha corrección formal dun erro nun punto dunha sesión de 9 de novembro do que tiña que ver coa devolución da garantía definitiva dun expediente de instalación dunha pista de xeo na Alameda 2015-2016. Era un erro numérico formal, non afectaba o fondo. E apróbase por primeira vez no mandato unha iniciativa da concelleira Noa Morales relativa a que van a ser as bases reguladoras dos premios Santiago Deporte 2018 e que no primer trimestre de 2019 recoñecerá en 8 categorías a diferentes entidades, colectivas ou deportistas a título individual venciados ao deporte de base e da élite da cidade. Hai unha aposta, había varias peticións no pleno da corporación de alguma maneira impulsar un evento de recoñecemento ao deporte da cidade e o que se aprobaron así foron as bases e no primer trimestre do 2019 será cando se celebre o evento e se adopten as decisións respecto aos premiados e as premiadas nas 8 categorías e para elo comparecerá tamén Noa Morales. Dase conta dun convenio asinado nos pasados días entre o Concello e a Deputación Provincial para a posta en marcha do espazo educativo de Lecer María Miramontes.
tamén dunha subvención recibida dende a Xunta de Galiza para un investimento en centros de inclusión, emerxencia social e inclusión social da poboación xitana, inmigrantes e outras persoas en risco de exclusión para os anos 2018 e 2019. Cáptanse fondos da Xunta por 143.000 euros para implementar nos programas postos en marcha polo Departamento de Políticas Sociais do Concello. E logo hai tamén a acción de contas da asignatura dun convenio entre a Universidade e o Concello, que é un estudio de investigación que fundamentalmente, e resumindo moito todo o texto que figura aí no punto, o que de alguna maneira pretende en vía app e evidentemente con autorización dos traballadores vencellados a contratos de axuda no fogar e en situacións complicadas, de alguna maneira detectar nos coidadores ou nas persoas que coidan, os que necesitan ser coidados, pois síntomas depresivos. É un proxecto de investigación da Universidade sin custo para o Concello e que ten que desenvolver a Universidade vía app a través dos traballadores municipais coa autorización evidente dos mesmos. Dentro das relacións de urxencia, aprobouse unha adenda ao convenio entre o Concello de Santiago e a Xunta para a execución dunha parada de autobús na rúa Clemente Fernández Sarela. Sabedes que esta é unha actuación que está a levar a cabo a Xunta para permitir a mobilidade e o desplazamento en transporte público dos traballadores e das traballadoras que na zona de San Lázaro están vencellados aos edificios administrativos da Xunta. Había un problema de mobilidade e acordouse nesta rúa executar unha parada para esos traballadores. A adenda únicamente o que foi aumentar o prazo de execución da obra porque vai con retraso. O prazo estaba do 31/12/2018, que se fai un aumento de prazo para que a Xunta poda rematar os traballos de actuación desa parada de estacionamento para os traballadores públicos do ente autonómico. Hai tamén dúas aprobacións de plans de seguridade e saúde no traballo de dúas actuacións, como a rehabilitación para o centro de BTT da Escola Unitaria de Amio e tamén para os traballos de urbanización e mellora medioambiental no polígono do Tambre. Hai unha adxudicación do que é un proxecto básico de execución dunha obra moi demandada pola comunidade educativa no CIP das Fontiñas, que é a famosa pasarela peonil que interconecta os centros de CIP das Fontiñas e que leva por título Itinerario Peonil Seguro para interconexión de centros do CIP das Fontiñas. Adxudicouse a CIS España por 105.958 euros e os prazos que nos marcamos son fundamentalmente nas vindeiras semanas de sinatura de contrato, acta de replanteo, documentación e o horizonte, ainda que a empresa ten marxe maior para comenzar os traballos, de comenzo sería despois do Día de Reis, a partir do 7 de xaneiro. Se aceleramos todos os tramos para poder acometer esta obra. Sabedes que había dúas obras vencelladas a este centro, unha impulsada pola Xunta de actuación interior no centro e outra asumida polo Concello de conexión entre os dous edificios e esta é a segunda que empezará a executarse en breve nunhas semanas e que hoxe quedou adxudicada en Xunta de Goberno. Hai tamén outra proposta da área de RAFA, de mantemento de obras e equilibrio territorial e rural, da adxudicación dunhas obras de ampliación da rede viaria de acceso a La Mascal por 92.582 euros con IVE incluído, e hai tamén a adxudicación do servizo para a execución de diversas operacións de conservación, mantemento e reparación de pavimentos nos viarios do término municipal. Sabedes que ao longo deste mandato foron impulsándose contratos de mantemento, dado a situación de deterioro no que nos atopamos, sobre todo rede viaria, beirarrúas, espazos públicos na cidade. O investimento multiplicouse, eu creo que hasta por 10 dende o inicio de mandato. Este é un contrato moi ambicioso que ven a completar os xa existentes e que ten un custo de 1 millón de euros anuais. O contrato é por 2 anos, prorrogables por 2 anos. Son varios lotes, hai un lote vencellado a actuación en viarios con pavimentos asfálticos, outro lote vencellado a viario con pavimentos non asfálticos, o que serían todos os camiños de monte, as fincas, os camiños de concentración,
e outro terceiro lote de viarios en pavimentos de rodaxe específicos. Con isto un pouco pechase o círculo de iniciativas e garantízase un contrato de mantemento se a execución do mesmo é considerada positiva e pode ser prorrogar, que garantiza un mantemento axeitado da cidade para os vindeiros 4 anos. Un contrato no que dentro do Departamento de Obras e o Concello Rafa Peña levase traballando dende hai tempo. E a idea tamén é empezar, igual que cas outras actuacións, co ano novo, a principio do ano novo, e sabendo que a maiores de outros contratos que xa hai de rozas e de pavimentos, ponte e de tal, que este vai a permitir facer unha actuación nos vindeiros 4 anos importante, e tantos que estamos como os que estaremos ou outros que poidan chegar van a vivir con tranquilidade, non ter que andarse preocupando por este tipo de cuestións, e entendemos que iso é positivo. Aprobouse tamén un recoñecemento extrajudicial dunha factura do ano 2014 e 2015 a unha empresa, Mecano Obras e Reformas, por un alugueiro de maquinaria, un servicio executado e que non fora abonado. Non sabemos cales son os motivos, pero eles son do anterior mandato, tamén se aprobou como recoñecemento extrajudicial. Logo tamén aprobouse o convenio de Red.es, un convenio de fondos europeos, de captación de fondos europeos, captado con varias cidades do Estado, entre eles Coruña, creo que tamén Zaragoza e Madrid. Sabedes que fundamentalmente do que trata é de por os datos do Concello, é un exercicio de transparencia a disposición, calquera que sexa, do conxunto da cidadanía, e fundamentalmente ten un 60% de aportación de fondos europeos, é un proxecto piloto, e un 40% municipal. Iso que se fai é garantizar a aportación municipal para o ano 2019, e tamén asinouse un convenio da Cámara de Comercio entre o Concello e a Cámara de Comercio de asesoramento, de internacionalización do tecido empresarial da cidade por 15.000 euros. E isto son todas as iniciativas de Xunta de Goberno do día de hoxe. Calquera aclaración das mesmas, empezamos por esas preguntas se tedes algunha dúbida, e se non, imos ao resto de ámbitos e de cuestións. O prazo de execución ten unha hora de Pontiñas? A maiores das sinais que me fai unha das responsables do equipo de comunicación, que xa sabe que moitas veces non recollo iso, o prazo de execución coido que é de 3 meses, non? A verdade é que a licitación, que tivo un retraso importante, unha vez que se iniciou, fíxose de maneira sorprendentemente rápida para calquera administración e tamén para esta casa, e iso significa que o proxecto estará rematado antes do remate do curso. Non falárase ca comunidade educativa, cos responsables, cos pais, cos nais e co profesorado, de que se a adxudicación acontecía en marzo ou en abril, o lógico sería deixalo para a época de verán, pero se a licitación remataba antes, como foi o caso, executala, porque incluso a comunidade está convivindo xa ca obra que está executando a Xunta de ampliación dos espazos vencillados a comedor e a outras instancias dentro do edificio, non? Entón, rematará o centro cunha obra moi demandada dende hai anos antes de que remate o curso. Falando de obras, quería fora da... Algúna pregunta máis sobre a cuestión de acordos de Xunta de Goberno? Non? Pois vamos a outra cosa. Estaba previsto que a Avenida de Vila García se abrise a circulación antes das datas de Nadal. Non sei se se mantén ese calendario, visto que están facendo algunhas modificacións nestes últimos días. Si, sorprendeume as informacións, non? Eu creo que ás veces sorpréndeme a capacidade que teñen algúns de buscar problemas en execución de obras que non os teñen, non? Eu creo que este é un bo exemplo. A veces falase en representación dos veciños. Cóstame que a execución da obra de Avenida Vila García foi das menos problemáticas que tivemos ao longo de todo o mandato. Vai sen prazo. De feito, a empresa creo que tería prazo para rematar no mes de xaneiro do ano que ven, e aínda así a previsión é que para as datas grandes de Nadal, estamos a falar de Noiteboa, de Navidad, intentar abrir, buscar unha fórmula para abrir a obra, porque está prácticamente rematada, non? E, bueno, non só porque o diga eu, senón tecido asociativo, veciños e veciñas que nos parabenizan
pola execución da obra, pola rapidez e polo feito de que vayamos a rematar antes de prazo. Non sorprendeme algunha información, que se os pasos de cebra, que se os materiais, sabedes que unha obra que ten unha serie de singularidades, porque é camiño de Santiago, camiño portugués, que o retraso no que foi a licitación e execución tivo que ver con que a tramitación no seu momento, no anterior mandato, non pasara por patrimonio, que a tramitación de paso por patrimonio obrigounos a cambiar o proxecto. Moitos dos materiales que se empregan son materiais condicionados polo informe de patrimonio da Xunta, e esa é moitas veces a explicación de algúns materiales que hai tanto no pavimento como nas beiras rúas, o feito de ser camiño de Santiago, camiño portugués, non? Pero sí, eu falei con Rafa Peña e a previsión, ainda yo preguntei esta semana, intentar rematar antes do prazo de entrega que ten a empresa, independentemente de que para a recepción definitiva das obras ainda haxa que dar un prazo por se hai algún tipo de deficiencia que hai que correxir, intentar buscar unha fórmula que permita abrilo para que a rúa este no período de Nadal habilitada para o disfrute dos veciños e veciñas. Algúnas cuestións máis de cidade antes de pasar a outras cuestións de eido político que vamos inventando. O día que cheguemos a Trump vai ser a monta. Algúna outra cuestión de cidade, algunha pregunta? Sobre a xuntanza que vai manter a semana que ven con o tema da depuradora, vende falar o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, pídelle que se acabe concreción, que non se veña novamente dunha xuntanza con só boas palabras, sino compromiso de que certo compromiso incluso orzamentario para que se garanta que non se van a perder os fondos europeos para esta infraestructura tan importante para a cidade. Tamén me sorprende as declaracións do portavoz do BNG, pero non en este caso é Goretti, do concelleiro do BNG, Rubén Cela, non? Máis que nada porque sabedes que hubo un compromiso por escrito e explicitado públicamente, tanto en nota de prensa como en redes sociais do Ministerio no mes de setembro, de apoio á posición municipal, de impulsar a nova depuradora nos terrenos da actual e facer un proceso de transición até rematar ca depuradora nova e poder ainda así optar os fondos europeos en setembro. Sabedes que estas xuntanzas teñen que ver con unha actuación que foi valorada negativamente por min, do presidente da Xunta en Madrid, nunha xuntanza co Ministerio de Medio Ambiente por outras razóns, non tiña que ver a xuntanza pola depuradora, e na que, para a nosa sorpresa, solicitou unha xuntanza tripartita, reabriu o debate, cando na xuntanza que mantiven con ele en setembro, e están os audios das hemerotecas, dixo que respetaba a posición nova do Ministerio e do Goberno Municipal, de que garantizaba os fondos autonómicos, e polo tanto sorpréndeme que o Rubén Cela saia a facerlle o xogo a actuación que eu creo que foi de deslealdade institucional, e así o temos transmitido do presidente Feijóo respecto a este tema, non? Hai un compromiso firme por escrito e explicitado públicamente do Ministerio, e nos temos dúas xuntanzas a semana que ven. Tamén me sorprende a información privilexiada do señor Rubén Cela a este respecto, porque hai unha en Madrid o martes a petición da Xunta, a petición incluso da conselleira de Obras Públicas, que recoñece na solicitude que unha petición, a pesar do dito a posteriori do presidente na reunión ca ministra, co cal queda claro que a actuación foi unilateral e non foi a instancias de ninguna preocupación do Ministerio nin da ministra. E hai unha xuntanza o martes tripartita, pero hai unha xuntanza o mércores tamén en Santiago con Acuaes, con Dirección Xeral de Augas de Galicia e co Concello. A do mércores era pública, a do martes acabamos de fixala agora. Sorpréndeme que Rubén Cela xa tenía esa información, pero bueno, non sei, quero decir, eu que pedir un pouco debemos ter paredes aquí de papel todo o rato. Eu que pediría un pouco de lealtade con posicionamentos de cidades. Se hai unha posición da corporación mayoritaria que aposta pola ubicación da Silvouta e por un período de transición, aí temos que empuxar todos e todas nesa posición de cidade. A maiores se sintoniza coa posición do Concello de Ames, que é unánime,
respecto a esta cuestión co movimento social e movimento ecoloxista, e logo tense demostrado que as cifras falan dun proxecto de menor cuantía e de menor impacto no lugar da actual depuradora que se pode facer cas novas tecnoloxías que non existían hai 5 ou 10 anos. Acabase de inaugurar agora en Faro, en Portugal, unha depuradora con esa nova tecnoloxía nos días pasados. E, polo tanto, eso foi o que se informou en todo momento. Sí que estamos preocupados pola posición, de repente, de reabrir o debate da Xunta co horizonte dos fondos europeos. E eu volvo a decir, existe incluso máis risco mantendo a posición que defendía a Xunta e o Partido Popular do Souto de pérdida de fondos que a proposta inicial. Por qué? Porque, aínda que é certo que había un proxecto tramitado no Souto, tamén é certo, aínda que o proxecto non chamamos a coñecer, que non figuraban os terrenos na zona do plan xeral, que había que ir a expropiacións e que había que ir a unha fase cero dun desmonte de centos de miles de metros cúbicos de terra nun paraxe singular da cidade. E o que nos estamos a propor é unha obra de custo menor por fases, nun lugar que ocupa a actual depuradora, que figura no plan xeral como zona de equipamentos para este tipo de infraestructuras e que non precisaría de procesos expropiados. Por lo tanto, que a min se me explique onde está a ventaxe de reabrir a ubicación do Souto por parte da Xunta, que non ten en estos momentos ningún tipo de apoio social e ten os mesmos riscos de perda de fondos europeos. E a maiores que o fagan con esa coartada, tanto o presidente da Xunta como a conselleira, cando esta cidade respecto a esta infraestructura ten perdido fondos europeos noutros ciclos onde gobernaba o Partido Popular e onde a propia conselleira Etel Vázquez creo que naquele momento era responsable de Augas de Galicia. Non sei, eu ás veces dá a sensación de que o que menos importa son as infraestructuras para a cidade e todo se leva ao escenario político. Por lo tanto, si habrá xuntanzas o martes e o mércores e nos defenderemos o que vimos defendendo. Agardamos que o Goberno Central manteña a súa posición, que inicie a licitación do estudio de alternativas que se comprometeu e que paralizou a intervención de Feijóo na Xuntanza de Madrid, a cual iba a iniciar a licitación do estudio de alternativas para estudiar a cuestión da silvolta e impulsala, e que poidamos salir deste impás provocado por unha interferencia que eu ainda a día de hoxe non chego a entender e que xerou moito malestar. Si, en relación a este asunto, na reunión do martes van participar directamente vos que o presidente ou serán representantes das administracións? Eu evidentemente vou a estar, non sei se vai a estar o presidente, a conselleira ou un enviado real. Entendo que teña repito as tres administracións. Sí, o mércores tamén. A cita do mércores xa estaba fixada e era de Aquaes, Dirección Xeral de Augas de Galicia e Concello aquí na cidade, non? Foi a propia Xunta que pediu unha reunión a maiores para o martes en Madrid. Non será este o lugar para resolver ese tipo de cuestiones, que hai que ir a Madrid un día antes. Bueno, todo sexa por viaxar e andar indo e vindo. Alguna cuestión máis de ámbito local? Sí, eu quería preguntar por as declaracións de Bugallo que afirmou que a posición con respecto a contas, que criticou dixo que as contas do Concello eran escandalosas e que ese era o motivo polo que non iban a apoiar. Son escandalosamente boas, sí. O mellor ese o motivo polo que non as van a apoiar. Eu só fago unha reflexión. Nos aquí estamos traballando institucionalmente, somos representantes públicos. O señor Bugallo é candidato. De momento non é representante público, aínda que actúe como tal. Entón, teremos que tomar ese tipo de decisións os representantes, os homes e mulleres que formamos parte da corporación. Fora de isto, a min o que me sorprende son dúas cuestións. Unha, que o señor Bugallo faga un discurso apocalíptico da cidade e alerte de determinados parálisis que eu non percibo e que o seu tratamento para esta situación sexa de bloquear uns orzamentos municipais. Eu que se me explique. Porque, evidentemente, non chego a entender ese tratamento a ese diagnóstico que fai. Polo tanto, eu en ese campo interpreto que evidentemente é unha posición electoral e unha estrategia que antepón as cuestións electorais aos intereses da cidade.
Eso sobre o primeiro das cuestións. E logo unha segunda cuestión que ten que ver co documento. Ninguén máis aló de Compostela Aberta ten esperanza de gobernar esta cidade a partir de maio, porque se alguén tivera esperanza de gobernar esta cidade a partir de maio non obstaculizaría a aprobación dun orzamento que no capítulo de investimentos contempla dos 12,7 millóns de acordos plenarios adoptados por unanimidade das tres forzas, e no resto que falta dos 12 millóns por orzamentos participativos e por compromisos coa Xunta para impulsar a intermodal e o protocolo de actuación no camiño. Eu creo que se do capítulo de investimentos unha gran parte está vencellado a acordos plenados por unanimidade e a outra parte son orzamentos participativos e compromisos coa Xunta, calquer persoa que teña esperanza ou anelo de gobernar esta cidade lle gustaría ter un documento que permitira facer ese tipo de actuacións. Se o único que pretenden é obstaculizalo, que non deben ter moita ansia por gobernar ni moita esperanza. Pouco máis podo decir. Non se pode facer un discurso apocalíptico da situación da cidade, eu creo que é negativo, e ademais que non atende as dinámicas da cidade, a cidade está noutra etapa, non está instalada no pasado, e logo decir que para tratar esa situación apocalíptica a medicina é non aprobar os orzamentos da cidade. Eu non o entendo. Eu creo que tampouco entendería el cando era alcalde, non? Pero, ala el. Que cada quen xogue o que xogue, nós temos que manter unha posición de responsabilidade. Alguna cuestión máis? Sí, vamos. Que perspectivas ten en relación a mañá da reunión mañá do Consello das Mareas e se confían que se poden celebrar as primarias de Marea antes de que remate? Non teño ninguna expectativa porque non estou no Consello das Mareas e polo tanto tampouco teño ninguna expectativa positiva, porque entendo que a dinámica na que a Dirección de Mareas instalou nos últimos días é unha dinámica antitética á búsqueda dunha solución lóxica de horizonte de votación, de participación e de corresponsabilidade das partes. Por lo tanto, xa fixen as valoracións que tiña que facer ao longo desta semana e as miñas enerxías, as miñas esperanzas e as miñas ilusións están concentradas no traballo local, na representación, en pechar os compromisos de mandato e en impulsar o traballo de Compostela Aberta, que está noutra dinámica totalmente diferente a que existe no ámbito galego e que ten outro tipo de responsables esa dinámica. En todo caso, ten alguna esperanza de que todavía se podan celebrar este ano? Eso sería a lógica dende hai tempo. Se ti paralizas un proceso de votación alertando dun pucheirazo que logo queda demostrado que non existe e hai un censo que demostra que todos os homes e mulleres que ali figuran son membros do espazo de Marea, a lógica sería votar e elexir unha dirección que corresponsabilizara a toda a xente. Cando iso non se fai, cando se judicializa o espazo e cando se proxecta socialmente algo que é difícil de transmitir a calquer home ou muller do país, pois é que se está a facer conscientemente. Eu non creo que sexa por sadomasoquismo e polo tanto, bueno, serán outros os que teñan que dar as explicacións. A mí o único que me queda é lamentar a situación un pouco edificante, como teño dito, e tamén a pouca querencia incluso que os responsables do espazo a nivel galego teñen polas mareas locais, polos espazos de traballo, de responsabilidade e de transformación. Se tiveran que estar todos os días como estamos os homes e mulleres que estamos nos concellos e nas vilas traballando, moitos deles con responsabilidade de goberno e atendendo as cuestións importantes, saberían que non se pode perder o tempo en cuestións como as que eles están perdendo. Seguro que non tiñan ningún minuto para pensar en como facer este tipo de cuestións. Estarían a outras cousas. Vale, moitas gracias. Pasado unha boa fin de...